Non me gusta vervos aí a xente máis maior cos vosos móviles, tablets, buscando cada vez máis cousas, porque cada vez máis cousas hai en internet. Incluso, mira, esquelas ou cando son as misas, María, porque cada vez está máis complicado sabelo onde hai misa en que parroquia. Pois mira, hai parroquias virtuais, ali, por exemplo, no páramo don José Manuel, o cura, ten un calendario en liña, aí vai apuntando todos os eventos que celebra e di que están moi contentos, porque aforran papel, a xentiña modernízase e atención, porque a información chega incluso ao estranxeiro. Que rectoral máis bonita. A ver, José Manuel, o señor cura, a ver, anda por aí. José Manuel, perdona que te interrumpa. Ti eres o párroco de moitas parroquias, non? En cal nos atopamos agora? Estamos en San Martiño de Torre, un dos dous centros que teño no páramo a nivel pastoral. E vemos aquí algo como moi medieval incluso, pero as túas prácticas como párroco son bastante modernas, non? Hai que conxugar tradición con modernidade. Veña, dalle aí, e vamos falar xa de cousas máis tecnológicas, parece, chi? Perfecto. Pois vamos alá, vente comigo. Xa estamos aquí diante da igrexa, eu entendo que haberá que tocar as campas para avisar os veciños de que hai misa, non? Eu penso que os feligreses xa están na porta esperando para comenzar a misa, Penso que enviaron unha axenda que teño en internet, aí vou colocando os horarios de misas, non vai falta tocar a campana xa, unha campana virtual. Sería poñendo no navegador castroalba.es/misas. castroalba.es/misas, damos ya enter e efectivamente temos aquí o calendario das misas do páramo. Ademais que temos de primeira opción, temos aquí a reportaxe de Hora Galega, que era hoxe pola mañá, non? O sábado catequesis, o aniversario de Enriqueta, todo tipo de eventos que acontecen aquí na parroquia. Hai que utilizar as novas tecnoloxías para facer parroquia, neste caso. Nas redes sociales, no Facebook sobre todo, vou compartindo eventos. En Facebook cantos seguidores podes ter? Cerca de 7.000. Sempre fui un aficionado ás novas tecnoloxías, ás redes, programación web, que me dediquei desde o seminario xa, e axudando os compañeros tamén en temas de informática. Pero, José Manuel, e toda esta xente que veu por poñelo no calendario? Escribo 13:30, Hora Galega TVG, ya que se presentaron, E viñestes por eso? Sí, claro. É que xente máis nova, quen son eses? Pois aquí temos o sacristán, que ten que ser o primeiro en chegar. Tú eres o sacristán? Sí, É como é o teu nome? David, David, que anos tes? 19. Que che parece o tema este de que José Manuel lle idea por utilizar as novas tecnoloxías? Entendo que é comodísimo para quen queira enterarse do que pasa aquí, non? Sí, a verdade é que no momento faz un clic e pode ver todo o mundo. Miguel, tú eres campaneiro? Un campaneiro durante moitos anos. Non fai falta a campana, nin fai falta nada, porque agora xa todo polo teléfono, xa se sabe todo. Vale, José Manuel, xa queda o reportaxe feito. Sin marco aquí, tarefa completada. Bueno, pois entón queda feito. Isto eche a gusto? Encantado, perfectamente aquí, con vos, con todos os feligreses, contento. Que os sigas tratando como os tratas, que creo que están ben contentos contigo. Eu marcho, vale? Veciño, hasta loguiño, veña, chao. Cando son case as 8:30 da tarde, hora de conectar